Este día tan especial para Fonteiro. Antes de comezar o acto inaugural deste punto de información ao peregrino do Camiño de Inverno, queremos pedir a bendición para este lugar, que durante séculos foi espacio de fe e que hoxe se abre como un lugar de acollida para o que pasan polo noso povo camiñando para Santiago. Ora voulle dar a palabra a noso párroco, don Daniel. El vai a proceder á bendición do sitio. No nome do Pai, e do Fillo, e do Espírito Santo. O Señor sexa convosco. Este lugar, que durante moito tempo foi capela, convértese hoxe nun espazo de acollida. Santiago sempre foi máis cunha ruta, e encontro, descanso, silencio e esperanza. Pedimos agora a bendición de Deus para este espazo, para Sen, e para todas as persoas que o coidan e o fan posible. Oremos. Deu noso, fonte de todo camiño e destino último da nosa vida, bendí este lugar que hoxe se abre como casa de acollida. Quen entre aquí atope descanso para o corpo, luz para o camiño e ánimo para continuar a marcha. Bendí os peregrinos que pasan por Fonteiro, os que chegan cansos e os que parten cheos de ilusión. Bendí tamén as persoas que coidan este espazo, as asociacións, as institucións e a todos os veciños que fan posible esta obra común. Que este lugar sexa sempre sinal de hospitalidade, respecto e encontro. Por Jesucristo, noso Señor. Amén.